Saúdos, señoras e señores, cita ca información que comenzamos aquí en Badalnovas, como cada día, cos nosos titulares. A Ruta das Tapas volve a ofrecer este venres pinchos de entroido e a posibilidade de gañar unha viaxe de fin de semana a un hotel spa en Ferreira de Pantón. Xantar 2020 comeza este vindeiro mércores no recinto feiral de Espourense, como a única feira internacional de turismo gastronómico de España. O Círculo de Podemos Carballiño fai un requerimento para que se fagan túneles peonils na ponte ferroviaria e na Rúa do Irixo e no Camiño de Corzos. Pois a Ruta das Tapas volve a ofrecer este vindeiro venres pinchos de entroido e a posibilidade de gañar unha viaxe de fin de semana a un hotel spa en Ferreira de Pantón. Este venres volve a Ruta das Tapas, será a primeira xornada adicada ás tapas do entroido e no que se poderá degustar ao prezo de 2 euros nos 16 locais hosteleiros integrados nesta iniciativa, a partires das 8 da tarde. Ademais, poderánse participar no sorteo dunha viaxe de fin de semana a un hotel spa de Ferreira de Pantón. Na app que damos de tapas, ofrécese toda a información relativa aos mesóns e bares participantes, así como as tapas elaboradas por cada un dos establecementos para esta ocasión. Patrocinan os viños Pazo Tizón e o Centro Comercial Aberto, así como os 16 locales de hostelaría da Vila Carballiñesa. Manuel Dacal, concelleiro de Turismo, presentaba esta nova edición das tapas do entroido. Dicir que vamos a facer o sorteo, vamos proceder ao sorteo da xornada anterior, que era unha estancia nun spa en Sanxenxo, e en este caso tamén lle quero agradecer unha tarde de spa que temos máis noite de hotel con almorzo no hotel Aguas Santas de Ferreira de Pantón. Dicir que é un hotel tamén donde unha participación ten un veciño de aquí do Carballiño que se nos prestou a facelo, prácticamente vai nos salir gratis. Agradecerlle en este caso a Juan Carlos Cabanelas a súa aportación a esta Ruta das Tapas e a este hotel spa. Recordar esa aplicación que damos de tapas, unha app que tendes onde vades a ter toda a presentación da tapa de cada establecemento e nada, a recorrerlos, a disfrutar e que teñamos unhas boas xornadas, tanto este venres como o venres seguinte. Entón, agora, agradecerlle, como non, a Pazo Tizón e ao CCA a súa colaboración, que en este caso o CCA non pode estar representado, pero Pazo Tizón, Raquel nos vai a dicir unhas palabras. Dende as bodegas, Pazo Tizón tamén se animou a saír este venres na Ruta das Tapas, como afirmaba Raquel Cabo. Pues nada, nosotros agradecer que sigáis confiando en nosotros y que estamos encantados de apoyar a los hosteleros, tanto al Centro Comercial Aberto como al Concello de Carballiño, y que paséis todos unos felices carnavales. Pois vamos a ver algunha desas propostas para este venres día 7 de febreiro. O soldado nesta ocasión presenta unha filloa rechea de grelos con langostinos con salsa de marisco auruxo. Ernesto presenta unha milfollas de cocido de entroido. El caserío presenta unos burritos de carnaval acompañados de guacamole y salsa picante. Bueno, nós nesta ocasión presentamos unha tapa doble. Primeiro, unha mini tosta de lacón con queixo de arzúa e, de segundo, flan de filloas, unha forma nova de comer filloa. La tapa de Vlad Drácula es una tapa de cocido con chorizos, patatas y grellos. Copetín presenta unha tapa dunha filloa rechea de chamón e queixo San Simón da Costa. A Gaspara desta vez presenta un roliño de berza recheo de cocido con humus de garbanzo, patata e xamón frito. Don Paco presenta un cocido galego al estilo Don Paco.
Nesta ocasión, Casa Petuxo presenta cachucha prensada con cachelos. Cafetería Roraima presenta unha orella cocida con garbanzos castellanos. Estate Quieto presenta unha arepa de carne mechada e chourizo da casa. Buenos días. Dos platos representan la brioche. Uno tipo carnaval por la temporada es una tartaleta de trufa de chocolate con merengue suizo cubierto por encima con sirope. Vale. Veña, a ti, hasta luego, hasta luego. Xa apareceu a gracia, un aplauso, Pérez. Bueno, nada, unha vez máis animar a todos os veciños e veciñas de Carballiño que se animen a esta ruta das tapas que cada vez, como ben dixen antes, é máis impresionante. Entón, bueno, pois gracias a todos a degustar agora mesmo estes produtos que temos aquí. E o Concello de San Amaro contará con fibra óptica no seu municipio. O alcalde de San Amaro, Rubén Gómez, informa de que esta semana comenzará a instalación do núcleo de San Amaro e posteriormente estenderase a todas as parroquias do municipio e sinala que dende o Concello están a traballar para facilitar a labor. Así mesmo, Gómez sinalaba que están a traballar paralelamente para mellorar a cobertura móvil no Concello, xa que se trata dunha demanda histórica dos veciños e veciñas de San Amaro e é moi necesaria. Precisan poñerlle solución o antes posible. Dende o grupo de goberno son conscientes de que o acceso ás tecnoloxías da comunicación son un punto moi débil no Concello, algo que están a traballar para mellorar, xa que nos tempos que están é imprescindible solucionar, finaliza Gómez. E o Círculo de Podemos do Carballiño fai un requerimento para que se fagan túneles peonils no ponte ferroviaria do Irixo e na do Camiño de Corzos. Podemos Carballiño afirma que son moitos os veciños na contorna que para achegarse ata o centro urbano do Carballiño teñen que pasar pola rúa do Irixo, expoñéndose innecesariamente a sufrir un accidente debido á escasa anchura da vía ao pasar por debaixo da ponte. Esta situación tamén acontece, afirma o grupo, na ponte que pasa polo Camiño de Corzos, pese a que esta rúa é de titularidade do veciño concello de Maside e concurrida por veciños e veciñas da nosa vila, para acceder ás vivendas situadas en Corzos e ao centro deportivo do mesmo. Polo exposto, dende o Círculo de Podemos do Carballiño solicitan que o Concello do Carballiño propoña a DIF a construción do túnel peonil na ponte ferroviaria que atravesa a rúa do Irixo e que se acondicione dita rotando de beirarrúas en ditos tramos para o acceso ao túnel, que o grupo de goberno do Concello do Carballiño se dirixa ao Concello de Maside para que dende dito Concello fagan a mesma proposta a DIF con respecto á ponte ferroviaria que atravesa o Camiño de Corzos e que se dote de beirarrúas dito camiño. Este martes comenzaba a convocatoria para financiar unha trintena de novas casas do maior na Galicia rural con requisitos máis flexibles. Unhas axudas nas que o goberno galego investirá 1,3 millóns de euros, que o obxectivo é rematar a legislatura con 60 destes pequenos centros gratuítos en funcionamento. Poderán acceder a esta iniciativa tanto os concellos de menos de 5.000 habitantes como todos os que non teñan un centro de día.
A partir desta convocatoria poderán acceder a estas casas tamén os maiores con autonomía, non só as persoas cunha valoración de dependencia. Financiaráselles as promotoras das casas do maior para que podan traer e levar ás súas casas as persoas usuarias. A Consellería de Política Social, Fabiola García, presentaba esta nova liña de axudas na nosa comarca, nos concellos de Celle e Punxín, no día de onte. E como lles comentábamos, a conselleira estivo na Casa do Maior en Punxín. Onte anunciaba esta liña de axudas para o rural galego. A Casa do Maior do Concello de Punxín e ademais visitala porque é unha casa que destaca en todo Galicia polo seu bo funcionamento. Aquí hai unha propietaria, unha persoa que é a que atende, a que mime, a que coida a 5 persoas maiores durante 8 horas ao día e polo tanto eu sempre digo que é unha referencia en todo Galicia e todas aquelas persoas que se animen a impulsar unha nova Casa do Maior pois están convidadas a vir a esta Casa do Maior do Concello de Punxín para ver o seu bo funcionamento e o ben que están todas estas persoas ao longo do día. E ademais visitamos hoxe esta Casa do Maior porque hoxe mesmo acabase de publicar no Diario Oficial de Galicia unha nova convocatoria para abrir no noso territorio máis casas do Maior. Acabamos de sacar adiante unha nova convocatoria de outra trintena de casas do Maior cun investimento de 1,3 millóns de euros para que máis persoas abran estas instalacións nos concellos máis pequenos de Galicia ou tamén en todos aqueles concellos que a día de hoxe non disponen dunha Casa do Maior, que como ben saben é un centro de día pequeniño no que poden convivir 5 persoas durante 8 horas ao día. Unha nova convocatoria tamén con novas medidas que incluímos nesta convocatoria, como que agora incluímos o coste do desprazamento de todas estas persoas maiores para que poidan vir á Casa do Maior. Xa non é necesario ser persoa dependente, ter a dependencia recoñecida, senón que tamén poden vir ás casas do maior as persoas autónomas. En definitiva, incluímos máis novidades como que eliminamos o requisito dos 5.000 habitantes, senón que tamén se poden presentar todos aqueles concellos de máis de 5.000 habitantes, pero que non conten cunhas instalación deste tipo. O alcalde Manuel Vázquez tamén se referiu a estas axudas. Facendo o seu traballo, como se pode ver, como estou mirando a conselleira aí nun libro que teñen, eu tamén, cando a asistente dos servicios sociales que andaba por aí, a cuidadora, o prometeu, tamén foi un dos que axudei, fomos a Santiago, vimos o señor Feijóo, estivemos ali con todo, cando trouxamos este nombre que tiñamos agora na mão como é, Seitosiña, que xa non me acorda, como é? Arraigo. Bueno, pois o señor Feijóo, eu levaba na mão, el víame, vou a dicir o que el dixo, que carallo traes aí? Así que, cando subimos ao púlpito, porque eu non é porque leve xa os anos que levo, pero sempre tuve confianza con el, sempre el mirou por min, mirou polo que eu pedía, polas peticións. Algo máis poderíase facer, pero hai que ir arrimando como se pode arrimar. Agora o único que lle sigo pedindo, xa que agora vai salir en publicidade, pois é ese tema que temos aí, que saben na Xunta precisamente do problema de dúas parroquias aí, que é Vilela, San Esteban, esas zonas que non teñen servicio de internet, nin cobertura móvil, nin teñen nada. Temos mandado aí uns escritos, agora estamos seguindo, para ver se nos botan unha man aí, para poñer uns postes, para poñer algo aí, para que se pode haber internet, e que haxa como en todas as parroquias, en todos os pueblos. Porque hoxe o máis interesante é o de poder ter unha satisfacción para poder traballar. Que haxa máis cobertura e entón. E que temos problemas tamén con algunha xente do pueblo que se pon nos imposicións de poderlle poñer un cable hasta na cornisa da casa. Eso xe nestes tempos non tiña que existir. Tiña que todo o mundo ter libertad, andar e deixar andar, como digo eu moitas veces. A Deputación Provincial e a Universidade de Vigo suscriben o seu convenio de colaboura.
O presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltar, e o rexidor da Universidade de Vigo, Manuel Enrejosa, celebraron na sede da Vicerrectoría do Campus de Ourense unha reunión de traballo nas que analizaron as liñas de colaboración que veñen mantendo ámbolas dúas institucións. Coincidindo con esta estrategia de cooperación, supone unha importante achega de valor para a provincia de Ourense, expresou Baltar, salientando a fortaleza desta alianza en ámbitos como a cultura, a investigación, a formación e o medio rural e os campus de auga. O presidente do Goberno provincial lembrou o convenio anual de colaboración que asinan Deputación de Ourense e a Universidade de Vigo, unha cooperación na que o pasado ano destacou a creación do Observatorio Internacional do Medio Rural, que seguiremos a potenciar en 2020 e que serviu, entre outras accións, para desenvolver o Congreso Internacional do Medio Rural en Santo Estevo de Ribas de Sil. Esta tarde 2020 comenzará este vindeiro mércores no recinto feiral de Espourense, como a única feira internacional de turismo gastronómico de España e unha dos 4 internacionais de turismo de todo o país. Xantar celebra a súa 21ª edición en Ourense os días do 5 ao 9 de febreiro e presentará un completo programa de actividades e unha ampla oferta de restauración e proxectará unha imaxe de calidade e sustentabilidade do turismo etnogastronómico da Península Ibérica. É tradicional esta estreita cooperación transfronteriza con Portugal. Convivirá tamén coa cooperación iberoamericana, xa que está confirmada a presenza nesta edición de delegacións de profesionais da gastronomía e do turismo de países como México, Costa Rica, Colombia ou Perú. No que respecta ás actividades, Xantar reunirá a recoñecidos chef de 5 países que impartirán talleres de cociña en directo, enmarcados no Encontro Internacional de Gastronomía Saudable e Sustentable para que ofrecerá ao público de máis de 150 experiencias. Outra das grandes novidades desta edición será a promoción internacional da Ribeira Sacra e o apoio á candidatura desta ha de ser incluída como Patrimonio Mundial na UNESCO en 2020. Tiruleque Teatro pone en marcha a Mostra de Teatro Amador Terras do Orcellón e por elo ofrece a participación nela con máis solicitudes e máis bases. Como ven sendo habitual neste evento que organiza Tiruleque, grupo de teatro coa axuda e subvencións solicitadas á Deputación Provincial de Ourense e o Concello do Carballiño, as representacións celebraránse entre o abano dos días 3, 10, 17, 24, 31 de outubro e 7 de novembro de 2020 ás 8:30 da tarde no Auditorio Manuel María do Carballiño. Cada grupo seleccionado percibirá a cantidade de 700 euros pola súa actuación e os socios da Federación Galega de Teatro Afeccionado, Fegatea, 800 euros. Continúa o grupo coa concesión do premio Tiruleque, que se otorgará ao criterio da organización ao mellor grupo teatral participante. Este premio, que non ten contido económico, consiste na contratación directa do grupo gañador para a futura Mostra de Teatro Amador Terras do Orcellón 2021, sen ter necesidade de pasar por a escolma do xurado cualificador. Para máis información aos grupos, no email tiruleque@galicia.com. Damoslle unha información creo que moi necesaria para vostede. Badal Novas, a nosa canle de televisión, cambiará de frecuencia ao igual que outras canles pola chegada do 5G a nivel estatal e tamén europeo.
A Televisión Digital Terrestre, TDT, prepara o seu maior cambio tecnolóxico en prácticamente unha década, cando culminou o proceso do apagamento analóxico. Antes do 30 de xullo, todas as canles públicas ou privadas deberán desaloxar as frecuencias que ocupan actualmente, situadas na banda dos 700 MHz, deixar os seus sitios ás redes móviles 5G. A nosa canle Badalnovas tamén variará de frecuencia pasando da canle número 25 á canle número 27, polo que recoméndase falar co antenista de cada comunidade para resintonizar as canles ou facelo individualmente na súa televisión. Para o mércores agárdase estabilidade con intervalos de nubes altas que non impedirán o paso do sol. As temperaturas non terán cambios ou lixeiros descensos. Lembrarlles a todos vostedes que se precisan da farmaza de Garda, estará a farmaza Campos, situada na rúa Calvo Sotelo. Solo nos queda despedirnos de todos vostedes hasta a vindeira xornada de mañá, dándolle, como sempre, as grazas pola súa atención e desexándolle que pasen unha moi boa xornada. Non me esquezo, non se esquezan vostedes, moita precaución nas estradas.